temos a unha representación de esas mulleres, dese universo de mulleres que non paran, que siguen cuidándonos e traballando por nós. As mulleres, cando nos temos que adicar os cuidados, moito máis agora que se volveron imprescindibles, verdad? Pois hipotecamos a nosa carreira para ocuparnos de as persoas. As mulleres só representamos un 39% do personal científico. É certo que cada vez somos máis mulleres traballando nos laboratorios, nos centros públicos de investigación, pero todavía queda moito camiño por percorrer. Se quere enmascarar a conciliación dentro do teletrabajo. E a realidade, como decías antes, é que as mulleres continuamos teniendo sobre nosotros ese maior peso dentro de la familia. É unha vida pois que te la dedicas aos maiores, aos fillos, que lle das todo o que podes. Non podería haber vida se non hai cuidados. Sempre o fixemos nós as mulleres e sempre estivemos preocupadas desa cuestión. Durante este tempo da COVID, o 75% dos cuidados os fixeron as mulleres e por iso pensamos que había que facer unha grande campaña de sumarse ao cambio. E queremos que todos os demais tamén se sumen a este proxecto. Miles de gracias.